Binergy, unha combinación única de dúas materias activas con diferentes modos de acción. Un contacto multisitio e un sistémico que se distribúe rapidamente en toda a planta. Protección de longa duración contra o mildeu e actividade sobre black rot e escoriosis. Binergy é a defensa completa da vexetación en crecemento e racimos, con mellora visible do verdor. Binergy, un só produto que permite controlar varias enfermidades. Distribuído por Soaga. Albariño Bouza do Rei. Elaborado con 100% uva albariña. Color pajizo amarillento de aspecto brillante, para disfrutar cada copa. Se presenta con un tacto suave, amplio de matices gustativos, sabroso y con muy buena carga frutal. El retronasal es persistente y fino. Bouza do Rei. Garantía de calidad, territorio y tradición. Los japoneses lo toman con... Toro, salmon, hamachi, ikura toni no gunkan maki, maguro, nama wasabi, koshihikari, akazu. o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Ridomil Gold Combi. Fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. O persoal técnico da Estación Fitopatolóxica do Areiro avanza a improbabilidade de que volva a haber danos por millo no resto da campaña da vendima. Isto é así debido ás temperaturas superiores aos 30 graus, o ambiente solleiro, os ventos moderados, o estado fenolóxico actual da viña con prácticamente toda a uva en estado de pintado máis ou menos adiantado e o feito de que a uva chegou a este momento da campaña nun estado fitosanitario óptimo. Tamén nos predios ou zonas máis tardías por mor das previsións meteorolóxicas a medio prazo, é improbable que isto ocurra. Tamén nos que leven máis tempos en tratamento, xa que a abundante vexetación compensa mesmo posibles perdas de follas, co que os danos quedarían reducidos a cuestións puramente estéticas. A recomendación xeral é que non é preciso tratar, pero sí continuar coas rozas da vexetación adventicia e a retirada dos gromos novos excesivamente longos que poidan dificultar en calquera medida a ventilación da viña. Nas viñas que sufriron certo ataque de mildio tamén se pode aproveitar para ir eliminando os acios, os grans que estean secos pola enfermidade ou por calquera outra causa. Únicamente podería ser convinte a realización dun tratamento se non teñen xa limitada a data pola súa respectiva adega en viñas pouco vigorosas, novas e ou máis atrasadas con manchas de aceite aparecendo. Tamén onde os ventos moderados fortes da semana anterior non permitiran realizar a última intervención prevista. No caso do idio, o persoal de Areiro volveu a atopar síntomas novos nas plantas testemuña, en especial nas follas das plantas máis sombreadas ou pouco ventiladas. Tamén apareceron, pero de xeito máis puntual polo estado fenolóxico nalgún acio que xa estaba afectado. Nas plantas tratadas non se observaron síntomas e non se espera que os haxa xa na maior parte das viñas. Porén, podería aínda haber algún dano nas uvas de variedades sensibles dos predios e zonas onde aínda non estea estendido o pintado, polo que nesa situación haberá que valorar a conveniencia dun tratamento se non finalizou xa o prazo para poder aplicalo. A partir deste momento da campaña compre vixiar parasitos diferentes aos das anteriores etapas, entre eles a botrite. Na actualidade, a súa incidencia é aínda moi puntual e insuficiente para xustificar un tratamento, agás en variedades sensibles ou con historial de danos.
O Salnés arrasou na 37ª edición da cata concurso da Festa do Albariño de Cambados. Os viños de 3 adegas desta subzona de Rías Baixas coparon o podio, escollidos polo panel de expertos entre os 52 que se presentaron nesta edición. Definir cuál es la esencia de un vino entre los 52 en una cata ciega donde no tienes ningún elemento subjetivo que te distorsione. Para eso tienes que ser una de dos, o un gran profesional o una persona con mucha experiencia. Y después, yo creo que en general, porque yo vi las puntuaciones de los vinos, no sabía quién era el que había ganado, pero sí es cierto que vi las puntuaciones en las que quedaron, han sido puntuaciones muy reñidas, o sea que la calidad se ve que estaba muy contrastada con todos. Evidentemente, alguno tenía que ser el primero, otro el segundo y otro el tercero, pero lo que sí es cierto es que en general todos han sido calificados como muy buenos o excelentes, ¿no? Que sean de la zona del Salnés, pues bueno, pues estupendo. Que uno sea de Meis, otro sea de Cambados y otro sea de Sanxenxo, pues al final, pues fantástico. ¿Por qué no? Repartimos los premios. Yo no sé si alguna vez alguna bodega de Sanxenxo le había tocado algún premio, pero desde luego a mí me parece extraordinario, ¿no?, que sea así. Un albariño elaborado en Vilalonga no concello de Sanxenxo e o mellor da Anada 2024. Mar de Ons de Bodegas Aguiuncho foi o que conquistou este ano o panel de cata da cata concurso da Festa do Albariño. Un orgullo porque valorar el trabajo que se hace uno en una bodega y en el campo, que es lo que al final que se trata. Detrás de una botella que se ve el trabajo que hay detrás en una bodega, y por eso. Yo vengo de la hostelería y un capricho tenemos unas viñas y hicimos montar una bodega hace 25 años este año. Justo este año hacemos 25 años que se montó la bodega. Y nuestra mayoría de las viñas están orientadas hacia el mar, por eso tienes los diferenciales de los demás por el toque salino que tiene el vino nuestro. O sea, unha bodega pequena, con uva propia, donde o criterio máximo é a selección de uva e tratar de facer o mellor viño posible, que eu creo que é o obxectivo das adegas medianas e pequenas da ADO Rías Baixas. Eu creo que a ADO ten que facer cada vez mellor viño e a ADO ten que ir enfocada cada vez a máis calidad e máis calidad. Ese é o obxectivo para que Rías Baixas sexa reconhecido como un viño top mundial. Se unha adega de Sanxenxo gañou o ouro, a prata e o bronce quedaron en Meis e en Cambados respectivamente. Foron para bodegas Pazo Cilleiro e Lagar de Costa. A verdade é que responde un pouco precisamente a, bueno, pois esa aposta pola calidade, responde precisamente ese traballo diario que fan os nosos viticultores. Bodega Pazo Cilleiro compra o 100% da materia prima. Temos aproximadamente, contamos sobre 230 viticultores. Este houbo facer que se fai dende a viña, polo tanto, sempre nos acordamos dos viticultores porque gracias á súa materia prima podemos elaborar produtos de calidade e, polo tanto, tamén conquistar mercados, non? Pero eu tamén me quero acordar precisamente dos compañeiros de traballo do día a día que están en Pazo Cilleiro e que fan que, bueno, pois que se poidan facer pois as cousas dunha maneira excelente e tamén, por suposto, do Grupo Muriel, que aposte tamén temos esa bueno, capacidade de comercialización para poñer este produto pois máis alá dos mercados tanto autonómicos como nacionais. Xa sabemos o que é ganar, xa tuvemos varios premios primeiros, segundos, é un reconocimiento na zona e a nivel personal, pois este ano máis que nunca porque falleceu a miña nai, Dolores, onde esteas, e vai por ela. Estamos moi contentos, vamos subindo cada ano, estamos xa nas 70.000 botellas que nós producimos, que nós elaboramos e nos vendemos e a verdad que non temos problema ningún. Estamos en un mundo complicado, precios son importantes, moitas producións e, bueno, producións pequenas, pois, cando non hai medios é difícil que todo o mundo te conozca. Nós, non sei, por suerte ou por desgracia, vendemos todo fora e, bueno, contentos hoxe en día de estar aquí reconocidos como bodega. Ademais de ser todas da comarca do Salnés, as gañadoras teñen en común que son pequenas adegas. Por iso o premio supón unha oportunidade interesante para promocionar aínda máis as súas marcas. La ventaja de esto es que es una cata muy profesional, es una cata extraordinariamente rigurosa y yo creo que eso lo sabe la gente, lo saben las bodegas, lo saben los consumidores y lo saben también los importadores, distribuidores, con lo cual esto ayuda a posicionar marcas,
ayuda a vender los vinos, ayuda a las empresas a hacerse mayores, a hacerse grandes, a ganar nombre, y para mí yo creo que ese es el valor esencial, ¿no? O sea, que desde el Consejo Regulador sigamos impulsando esta denominación de origen de arriba abajo, que ese es el valor para el que, o la tarea para la que nos contrata. En opinión de Galicia, creo que non se descubre nada cando sabemos que é un dos principales motores económicos no sector agrario. Tamén dentro desa calidade dos produtos agroalimentarios que temos en Galicia, o peso que ten o sector do viño é moi importante, non obstante 10 figuras de protección, de denominación de origen ISP, das 36 que temos en Galicia están referidas ao mundo do viño, co cal, bueno, creo que é unha mostra máis que palpable da importancia e a trascendencia que ten o mundo do viño en Galicia. A entrega de premios foi o último acto do Xantar do Albariño e, polo tanto, da propia festa. Un evento que segue a bater récords de asistencia e que volveu deixar bo sabor de boca entre os organizadores. A valoración da festa non pode ser máis que positiva, estamos moi satisfeitos con como se desenvolveu todo, tanto no punto de vista da organización dos eventos como o xantar, pero tamén ao longo de todos estes días, todos aqueles eventos musicais, fundamentalmente, todos sin grandes incidentes, con gran afluencia de público, aínda que eu cada vez son máis partidario de medir o éxito non en afluencia de público, porque o Albariño, a verdade é que temos a sensación de que cada ano ven máis xente. Non se trata tanto dunha afluencia, senón de o ben que vai discorrendo todo, non? Do satisfeita que marcha a xente, da boa promoción que se fai da nosa vila e do noso viño, que ao fin e ao cabo é o que buscamos con esta festa, o resultado final temos que marcalo en eso, non? No grado de satisfacción dos visitantes, na alta valoración que fan de nós e recomendación que farán alá onde vayan. Ese é o noso objetivo e, xa digo, vamos a deixar de medilo en xente, que sabemos que en xente é hoxe por hoxe a maior festa de Galicia, sobre todo desde o punto de vista enogastronómico, e o que queremos é que, ademais de ser a máis grande, a máis multitudinaria, sexa a mellor. Sí, a ver, o propio Consello Regulador o que nos transmite que para eles é o evento máis importante do ano, obviamente para nós tamén, e creo que para os veciños e veciñas de Cambados, da comarca, e incluso podría calificarse como a festa máis grande de Galicia, non? Eu creo que para o sector é absolutamente fundamental que se desenvolva ben a festa do Albariño, que siga sendo promocionada e que, bueno, e que dende logo eles vendan, non, e promocionen ese gran viño que temos aquí. Celebran tamén o éxito da festa dende o sector vitivinícola. Non en van a festa do Albariño de Cambados considérase a cita máis importante do calendario da denominación de orixe Rías Baixas. Un perfecto escaparate para o traballo que están a realizar as adegas. En calquera lado hai que ter constancia e coñecemento do que hai detrás dunha copa de viño. Para que chegue ese produto de calidad do mercado, detrás hai moitas familias enteras que traballan esa terra con cariño, con esforzo, con sacrificio, ao fin e ao cabo tamén son garantes dese manter vivo o noso rural, onde están esas zonas productoras de viño. Entonces, bueno, é unha economía de escala que hai detrás e que temos que, bueno, desde as administracións apoiar para que ese legado se manteña no tempo. É a festa de todos os adegueiros, son os premios, o recoñecemento que che dan os teus colegas. Eu penso que un ano como este, que temos unha añada excelente, pois levar o premio, pois se cabe, pois todavía aínda máis bonito, porque había moita competencia, non? Bueno, valoro moi positivamente, non? Foi outra boa festa, pechámola con un gran éxito de asistencia, cuns viños moi bons, que é o que importa, e ademais, fora do que son os actos oficiais, o que son os stands, pois unha afluencia moi grande de xente, moita xente xoven, moita xente tomando viño, comendo e gozando un pouco do que é o mundo do Albariño. Que é beber con comida. Exactamente, non, é beber con cuidado, non é sabendo o que se fai, pero sobre todo disfrutando do viño albariño, que ás veces, pois bueno, pois tamén fai falta ver que a xente nova pois se suma, non, a esta a oferta gastronómica, non, do país. Na diversidade está a riqueza e, por tanto, é lóxico, tamén é moi difícil competir cando tes unha tirada de botellas de depósitos moi pequenos con pois moita cantidad, non? Nos acaban de darnos o premio como o mellor viño xoven a nivel de España
e compites con moitas bodegas e bodegas grandes. Eu creo que ten que haber diversidade e iso é bo para todos tamén, non? Porque a DO tamén se caracteriza por eso. Hai bodegas máis grandes, hai bodegas máis pequenas. A festa do Albariño move milleiros de persoas durante os seus 5 días de duración, unha oportunidade tamén perfecta para os concellos da contorna e para a comarca do Salnés para darse a coñecer. Esta festa tamén, pois de alguna maneira, ven a respaldar precisamente pois o que pode ser pois este sector tan importante, non? Polo tanto, eu creo que temos que, como sector, traballar xuntos, seguir apostando precisamente polo rural e para nós ter un produto como pode ser o albariño ou como é o albariño, pois a verdade é que eu creo que temos que estar, sobre todo, saber coidalo, porque xa digo que cada día é máis difícil, pero temos que saber que temos o mellor produto que xenera un movimento económico moi importante en toda a DO Rías Baixas e, polo tanto, hai máis de 5.000 familias directas do que pode ser a viticultura e, aparte, todo o que engloba pois alrededor do que pode ser o viño. O viño é unha forma de vida nesta comarca e, bueno, en casi todos os concellos. O Concello de Meis, que é un dos concellos que máis viticultores ten, para eles esta festa é moi importante, para eles e elas, porque hai moitas familias que o viño é un motor económico non de moitas familias. E a verdade é que hoxe rematamos a festa pois con unha boa nova, que o segundo premio recaeu nunha das adegas de Meis e a verdade é que non podemos acabar mellor esta festa. Na carpa instalada en Torrado reuníronse máis de medio milleiro de persoas. Ante elas recolleu tamén a súa folla de ouro o pregoeiro deste ano, José Manuel Domínguez, máis coñecido como Domín. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei, un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Antes do xantar co que se puso o broche final a festa do Albariño, os ollos estiveron postos encambados no patio de armas do Pazo de Feciñáns. Como é tradición, foi o escenario dunha nova edición do capítulo serenísimo do Albariño, un acto que volveu estar dirixido polo gran mestre da Orde, Alberto Núñez Feijóo. O cometido dos novos valedores facer do Albariño un símbolo universal da nosa cultura e identidade. Los nuevos caballeros y damas se comprometen a ser los embajadores de esta riqueza, a llevar el nombre del Albariño allá donde vayáis y a contar que en cada copa hay una historia, hay un pueblo y sobre todo un gran futuro que todavía está por contar. En esta fiesta las coaliciones son muy sólidas. Casi todo el mundo sabe el presupuesto que trae para la fiesta y no prorroga el presupuesto del ejercicio anterior. Si hace falta un referéndum, que sea para decidir qué maridaje es el mejor. Y a partir de ciertas horas ya todo es una cuestión de confianza. Ademais da presidenta da Federación Española de Municipios e Provincias e a alcaldesa de Xerez, entraron a formar parte da orde como novas donas e cabaleiros a conselleira de Economía María Jesús Lorenzana, o presidente da Federación Española do Viño Bodegas Bionta Pedro Ferrer, a presentadora e actriz María Mera e o adegueiro e viticultor cambadés Celestino Pintos. O viño é a marca de Galicia Calidade, coñecer Galicia no mundo e sobre todo é o bo facer que ten Galicia, o talento que hai en Galicia, a calidade que ten o produto de Galicia, co cal pois é unha maneira moi importante de coñecer o que sabemos facer en Galicia. É un xeito tamén de atraer persoas a Galicia, de atraer visitantes a nosa comunidade e de poñer Galicia no mundo. El albariño en general es una variedad y la zona Rías Baixas es una zona que la que creo que tiene muchísimo potencial y estas fiestas siempre suman, ¿no? Ha sido muy bonito, muy entrañable, divertido. Son muy característicos, ¿no? Hay mucho vino en el mundo que son muy neutros, estos no, tienen como un perfil aromático, acidez, son muy característicos y muy buenos, muy gastronómicos, ¿no? Yo creo que es un vino que acompaña muy bien
la gastronomía, la comida... No marco deste acto tamén se entregaron outras distincións como as follas de prata aos xóvenes albariñenses e os albariñenses de honra. Todos estiveron arroupados non só polos membros do capítulo do Albariño, tamén polos representantes do medio cento de confrarías enogastronómicas que estiveron encambados para participar do capítulo e da festa do Albariño. Como manda a tradición, o seu desfile previo ao acto encheu de cor e música as rúas do centro da vila. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Los mexicanos lo toman con tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Aínda que a cita principal o acto do capítulo Serenísimo non é o único que a confraría enogastronómica celebra nesta fin de semana da festa do Albariño de Cambados. O sábado pasado celebrouse o irmandamento con outra entidade. Este ano a escollida foi a dos viños de Xerez. Tamén no patio de armas do Pazo de Fefiñáns os seus representantes uniron os dous caldos nunha botella que despois foi selada. A orde albariñense irmandouse tamén coa confraría portuguesa da caldeirada de peixe e camarón de espiño, unha unión que selaron cunha degustación deste prato tradicional. Ademais, o capítulo Serenísimo organizou un percorrido pola Ría de Arousa para os representantes das confrarías enogastronómicas que se desplazaron a Cambados. El acto resultó fantástico en el Pazo de Fefiñáns, hicimos el hermanamiento, se firmaron los diplomas correspondientes, degustamos los productos y ahora estamos llevando a todas las cofradías que nos acompañaron, honrándonos con su presencia por la maravillosa Ría de Arousa, con una degustación de los productos maravillosos de Galicia, del mar y los vinos de las Rías Baixas. Para nós é uma honra, é um gosto conciliar um vinho de qualidade superior com tudo aquilo que nós temos em termos de gastronomia de mar, que é também algo que nos une, com Cambados e a nossa proximidade em termos tanto vínicos como de gastronomia, faz-nos estar aqui com todo o gosto e esperamos que venham ter connosco em novembro no nosso próximo capítulo. A 14ª edición do Túnel do Viño, organizada polo Consello Regulador, segue sumando seguidores, crecendo cada ano e converténdose nunha das actividades con maior proxección da Festa do Albariño Rías Baixas de Cambados, cunha participación de 1.200 persoas. Tanto é así que as sesións do venres pola tarde e do sábado pola mañá colgaron o cartel de cheo. Consumidores e profesionais tiveron unha nova oportunidade de gozar de algunhas das 190 marcas das 80 adegas participantes no Salón de Congresos e Exposicións José Peña, entre o xoves 31 de xullo e o sábado 2 de agosto. Éxito total tamén foi o recentemente estreado Wine Bar, un espazo no que catar as anadas máis antigas, así como escumosos de calidade Rías Baixas, e que centrou a atención dos participantes nesta edición do túnel. Os participantes puxeron en valor a posibilidade de catar a nada 2024 cualificada como excelente e que pasa a historia da máxima cualificación, pero tamén valoraron moi positivamente todas as anadas anteriores, destacando aquelas máis antigas como 2012, 2015, 2016 e 2017, por citar algunhas. Non faltaron elaboracións especiais, viños con crianza, tintos e unha ampla variedade de escumosos de calidade. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o funxicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta.
A los franceses les encanta con... Poularde de Bresse rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Zorvec Vinabel, el nuevo fungicida para el control eficaz del mildiu en el cultivo de la vid. Su novedosa familia química y su modo de acción sin resistencias cruzadas, inexistentes hasta la fecha. La resistencia al lavado y sus propiedades sistémicas convierten a Zorvec Vinabel en una herramienta flexible y fácilmente integrable en cualquier estrategia de control. Distribuido por Soaga. Albariño Bouza do Rei. Elaborado con 100% uva albariña. Color pajizo amarillento de aspecto brillante, para disfrutar cada copa. Se presenta con un tacto suave, amplio de matices gustativos, sabroso y con muy buena carga frutal. El retronasal es persistente y fino. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición.